Centos de persoas acudiron á carpa instalada para esta 12ª edición da festa, na que a orella de porco é a principal protagonista. Os asistentes puideron degustar tamén outros produtos gastronómicos típicos do Entroido. Non faltou a música nin a orixinalidade dos disfraces, nunha festa que se prolongou ata a madrugada. O domingo a chuvia obrigaba a suspender o desfile de comparsas en Ribeira, pero non o festival que se celebrou nunha carpa montada na avenida do Malecón. Participaron un total de 13 agrupacións, entre murgas e comparsas, nun certame do máis axustado. O primeiro premio foi finalmente para a murga Os de Sempre de Porto do Son, que acadou un empate técnico a 30 puntos coa Asociación de Veciños de Carreira. Foi o xurado o encargado de desempatar, outorgando o primeiro premio dotado con 1000 euros aos sonenses e o segundo de 600 euros á agrupación veciñal. O club da terceira idade de Santa Uxía de Ribeira quedou en terceira posición, cun premio de 400 euros. Ademais das actuacións dos diferentes grupos, o certame incluíu unha batalla de charangas na que participaron o Santiaguiño de Padrón, Bebe Mais e Fanfarria Furruxa.